Boas tardes, estamos no Fig Bow, na súa 12ª edición, ano 2019. Este ano tivemos connosco un premio Cinema Galego do máis especial coa figura de Luís Zahera. Creo que, bueno, un pouco para ir cantando motores, que nos comentes, gustaríame saber, Luís, cando ti chegas á conclusión de que te queres dedicar a isto de ser actor. Pois mira, foi un pouco así por casualidade, a verdade, porque eu estaba xojando na rúa o 12 de setembro de 1982. Entón miña irmá Ángeles co seu mozo, que a día de hoxe é o seu marido e pai dos seus dous fillos, pois díxome, queres vir ao teatro con nós? Xosé e Ángeles, a miña irmá. Entonces eu fun canda eles, e aí era organizado o vicerrectorado de extensión universitaria no colexio La Salle, que eu estudiaba nese colegio, se facían representacións, e ese 12 de setembro de 1982 cheguei ali, estaba a compañía Zascandil, ca montaxe Angélica Nombral do CEO, de Eduardo Blanco Amor, que facían unha montaxe musical, e quedei tan impresionado que cheguei a casa. Foi un shock aí. Sí, cheguei a casa e dixen que quería ser actor, que isto, que outro. E sí, foi aquel día, sí, todo arrancou aquel día. Estaba moi curioso, non? Que ademais unha data, unha situación sí, concreta. Sí, sei a data porque teño o programa. Porque moitas veces son tamén as circunstancias que te van dirigindo, pero bueno. Si no meu caso Bastante, bastante bonito, non? Agradezo, xo. E sí. Bueno, xa que estamos nun festival de curtas, poderías un pouco recordarnos cales foron igual eses papéis que no mundo da curtametraxe, pois lévalos aí un pouquiño con bo recordo ao longo destes anos, porque claro, xa participaches tamén unhas cuantas. Sí, sí, teño un pouco olvidado o das curtametraxes, porque hai que ter unha enerxía, eu sei, unha vitalidade, eu non sei, volvime un pouco a modo, un pouco vago para as curtametraxes, pero home, se queres, home, pois teñolle especial cariño o primeiro que fixen, o Matachín, con Cejudo, digamos, casi como un papel estelar para ti, para tosar casi de no, debut. No, sinceramente non polo papel estelar, sino pero bueno, por ese concepto de debut, si... Claro, pola novidade, que era miña nai, pois era a primeira curta e a ilusión que che era a primeira de Coira, non? Creo, recordo. Pois non sei, eso sinceramente non, porque xa fixeran aquilo en Lugo. Non, xa fixeran un mediometraje ou non. A igual o mellor a primeira profesional, quizás. Sei. Claro, de Jorge, sí. non sei. Pero bueno, un papel interesante para ti, non? Sí, sí. Claro, home, pois o primeiro, supoño que é como o primeiro bico, como o primeiro, claro, pois a parte interesante, pois ten unha cousa de miña nai, pois que aquilo para min parecía, eu que sei, que era Spielberg ou que era o máximo, sí, non? Claro. E bueno, e despois de tantos anos podemos decir casi que eres un actor de reparto dos de luxo xa. Bueno, eu que sei, tive en sorte, voume mantendo, eu que sei, un traballo moi raro, un traballo extraño. Da xiros, non sempre estás igual. Pero cando dirías un pouco que entrar nesa primeira liña da actuación, de que xa eres un actor, pois que en España xa te coñece todo o mundo? Ostras, non sabría. Igual Zelda, igual antes. O meu que máis fixen foi televisión, digamos, que a mí o que me... Sí, claro, a ver, en Galicia todo o mundo te coñece, sobre todo, digamos, que foi o teu salto, Mareas Vivas. Sí, era o que ia decir. Supoño que eu, pois, coloqueime aí con Mareas Vivas. Gracias a Mareas Vivas, pois, conseguimos ter representante en Madrid. Despois eu arranquei con José Luis Moreno. Non sei, o que che iba a respostar antes... É unha profesión que dependes un pouco do azar, da casualidade, de estar no momento xusto, no lugar
aceitado. No lugar axeitado e non sei, non son consciente de cando empezaron a funcionar as cousas. Home, o importante deste chollo é manterse, que haya un, que haxa un goteo de traballo, e home, eu estou un pouco aí pois cunha cunha continuidade, sí, por decirlo, claro, dunha maneira fría, e cando che chegou o proxecto de Sorogoyen, creo que máis ou menos todo o mundo xa sabe que Sorogoyen é un dos directores máis novos, que en alza totalmente. Ti crías que El Reino iba a ser esa montaña rusa, ese filme así tan visceral e vehemente como resultou? Home, eu, claro, con Sorogoyen era a segunda vez que traballaba cando O Reino. Primeiro fixen Los Hijos de Caín. Entón, claro, a segunda vez que traballas cun director, home, xa o coñeces moito máis, hai unha empatía, unha confianza. Entón, digamos que era un tipo que apuntaba maneiras desde o meu punto de vista, vaya, de cando traballei con ela a primeira vez, Los Hijos de Caín, pois xa me pareceu un tipo interesantísimo. Entón, a segunda xa fomos con, home, moi volcados en él, moi volcados no proxecto. Agora, quen saiba cal va a ser o resultado dunha película, eso non hai maneira de saberlo. O sea, pero no guión igual non se vía o que foi despois o filme, posiblemente. Que no guión non se vía pois todo o que era ese o filme, todas esas características que tiña de thriller, de tensión. Sí, home, eu creo, home, falas con él un pouco, apuntas maneiras, home, este dito de que os directores teñen na cabeza o proxecto, pois non sei se o teñen ou non, pero home, veía, lendo o guión, pois veías que era unha cousa, home, si, thriller político, ata aí chegábamos. Eu pensaba que me preguntaba se sabíamos da resposta ou de, claro, home, realmente cando lees un guión, pois non sei se me estou explicando, despois o resultado, evidentemente, non sei, non sabes o que vai suceder, pero home, si, Sorogoyen, pois eu teño debilidade por él, pero pareceme un tipo que, pois, eso, sangue nova, un aire novo, unha cousa. Claro, logo despois chegou o Goya. Que supuxo para ti gañar ese Goya? Digamos que ten algún tipo de beneficio na industria, ou digamos que polo feito de que te respeten os compañeiros, non, o sea, notaches algo, cambiou algo? E que, claro, estamos, como din os meus sobrinhos, agora non é unha época de cambios, é un cambio de época agora mesmo, con as plataformas, o que vende televisión. Non sei, hoxe pola mañan, cando acordei pola mañan, fun a correr por aí, había un programa que falaban de series. Este mes estreanse 47 series. Entón, hai que ter tempo. Quero che dicir, eu non falo do tempo, falo dos actores, do nivel de producción, claro, que hai agora. Material hai, col cual traballo hai. Entón, dito isto, supoño que o Goya, pois, antes desta revolución, tería certo peso. A día de hoxe, hai tal nivel de producción de que non sei se dependes do Goya ou de ser mediático, ou de que teñas 200.000 seguidores, ou xa non sei. Eu agora non son a persoa máis indicada para esta entrevista, porque digamos que coñecía a televisión como era antes. Eu son un analóxico, son un analfabeto digital. Eu a día de hoxe xa non. Miña nai tiña unha expresión que era non me cabe na cabeza. A min o de agora non me cabe na desborda cabeza. Calquera posible. Entón, si, sí, o Goya, respostando a tua pregunta, pois si, sí, me tratanche un pouco mellor, si, sí, tes así unha, entras como, ten un punto así como de sala VIP, que estás un pouco de sala VIP. Agora, que o Goya a día de hoxe xenere máis traballo con esta efervescencia que hai agora,
non o sabes, porque no o sei, contexto por... non é o mellor. Sí, o contexto e sí. É todo moi... Claro. E, bueno, ahora estás a piques de estrear a última da Amenábar, mentras dure la guerra, que nos podes contar un pouquiño sobre ela? Bueno, eu teño un papel aí moi moi pequerrechiño e... Home, pois sí, fíxome moita ilusión traballar con Amenábar, así unha lenda, un tipo, pois digamos que as... Os dous... Xa iba tocando, non? Non, home, non, por Dios, isto quero dicir, home, que está Amenábar, está Almodóvar, eu que sei, pois que son os dous máis, entón, pois, home, traballar con el, pois, por si, sí, fai ilusión, e despois, pois, Carra Lejalde, que compañeiro, compañeiro de que xa traballei con el, e moi boa experiencia. A película vai de... Bueno, o protagonista absoluto é bueno, como se chama o intelectual este, agora non me sale. Unamuno. Grazas e o arranque da contienda, sí. O arranque da guerra cando aínda non saben a dimensión que vai coller e todo chega a esa conversa, ese speech que ten Unamuno no Paraninfo da Universidade de Salamanca, que non existen audios, existen unhas anotacións onde dixo aquelas palabras de venceréis, pero non convenceréis, toda volta que lle dá a frase de viva la muerte, eu que sei, unha película, pois non sei, que estando nas mans de Amenábar, pois supoño que será interesante, que supoño, claro, se estrea agora o día 26 de setembro. Eu non vin o pase que deron para os actores en Madrid porque tiña compromisos de traballo, pero claro, apunta maneiras, non? Boas expectativas. Bueno, e unha xa rápido para acabar, algún director co que non traballases nunca que che gustaría? Eu que sei, que hai un montón deles. Pois mira, gustaríame de traballar co director este de O da Peste. Como se chama o que fixo a serie da Peste, este andaluz? Alguén o sabe? Pois. O director da... Nada, non me... O director da Peste. O director da Peste, que non me sa agora, porque hoxe pola mañá estuve falando del ali nunha chamada. Veremos a chuleta despois da entrevista. Claro, que non son malo para os nomes, pero sí, por decir así un ou eu que sei, volver a traballar con Jorge Coira, que hai un lote de anos que non traballo con él, ou volver a traballar con Jorge Casinello, Dani de la Torre, bueno, eu que sei. Traballar. Almodóvar. O que me gusta é traballar. Veste nunha de Almodóvar? Almodóvar, bueno, tamén, sí, pero, bueno, no, hai que ser realista, cada un no seu sitio, entón, pois... Pois sí, ese es que che digo, pero así como novidade, pois gustaríame ese director porque me gusta moito como firma. Moi ben, por moitas gracias. Moitas gracias a vos. Aquí o deixamos. Desde o Figueu, gracias.